Los japoneses lo toman con... トロ、サーモン、ハマチ、イクラとウニの軍艦巻き、マグロ、生わさび、コシヒカリ、赤酢 o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Bueno, pois agora mesmo estamos nunha fase que está brotando viñedo, sí que se pode apreciar unha pequena desigualdade debido ás épocas de poda, non? Non é igual podar en diciembre que podar a principios de marzo, entonces aí vamos a observar en distintas plantacións unha diferencia de brotación. Non é que teña nin beneficios nin perjuicios, non? É época de brotar e punto. Si ben é certo que ao mellor aquelas explotacións que podaron máis tarde ainda non brotou, pero bueno, sempre están un poquinho máis cubertas cara a unha helada, si é que viñera helada, senón pois non influye absolutamente en nada. Agora hai que ir poñendo ollo, dado que hai moitas parcelas que foron podadas máis tempranos e temos unhas brotacións entre 10 e 15 centímetros, sobre todo as cepas máis novas que xa teñen unha brotación máis elevada, pero bueno, quizá cara a final da semana que ven ou para a próxima había que ir pensando en aplicar un preventivo, porque sí que hai que pode haber mildio con esta humedade, con altas temperaturas, xa cubrimos o que é a media de temperatura para que o mildio empece a incubar. Bueno, o pronto no tempo as enfermedades non entenden de tempo, entenden de temperatura, humedade e crecemento do brote. Entonces, se se dan as circunstancias de que os brotes superan os 10 centímetros e hai xa temperaturas medias superiores a 10 grados, precipitacións tamén de 10 litros por metro cuadrado, danse esas condicións, ou sea, iso pode ocurrir en calquera época do ano. Por lo tanto, cara a semana que ven, esperando as temperaturas altas que poden vir, se as temperaturas medias superan os 10 grados, con brotación superior a eses 10-15 centímetros, pode ser que incube mildio. Xa che digo, sobre todo naquelas cepas novas de 1-2 anos, que brotan sempre prematuramente, ou naquelas viñedos que xa foron podados no mes de diciembre. O risco realmente é o mildio e nada máis. O idio, algo de ácaros é o riesgo que corre. Con respecto a outras accións preventivas que hai que tomar, quizás sea agora a época de empezar a colocar aquelas plantacións que cumplan as normas, porque non todas as plantacións valen por hectáreas, porque hai que ter X hectáreas para que isto sea efectivo, sería colocar as feromonas da polilla, aquelas viticultores que van a collerse a ese control da alobesia. Por lo tanto, agora a nivel preventivo, sería o momento de empezar a colocar xa esas feromonas polas parcelas para facer o efecto que cumple para que as polillas despois os seus ovos sean estériles. Pois bueno, eu creo que para a semana que ven vai vir por lo menos un par de días de temperaturas altas, o cual estes viñedos que están con yemas de 1 centímetro ou están a punto de salir, que se vai a disparar, o sea que vai ser un momento importante. Eu creo que cara a finales da semana que ven, pois os viñedos van cambiar un poquinho xa o panorama, non? Vai empezar a vegetación xa a nivel máis unificada e a partir de aí empeza o ciclo, pois tamén das enfermedades e o ciclo da viña, por suposto. No campo, nada, rematar aqueles resquicios que poden quedar de abonados e tal, e rapidamente pois, empezar xa a traballar os solos para que estén limpios, ben utilizando un fresado ou unha desbrozadora, ou combinar as dúas a nivel de intercepas para manter o máximo posible limpo o solo para que non haixa tanta humedade sin caso chovera.
No actual estado da vide, é recomendable protexer os viñedos contra o mildeo cun fungicida sistémico que protexe incluso os crecementos posteriores ao tratamento. Así mesmo, hai que protexer contra o idio e os posibles ataques de acariose. É un consello de Singenta. Máis información na nosa web. Cada ano as normas sí que nos van acotando máis os tratamentos, ben é certo que iso ten que ser así, o medio ambiente hai que cuidalo, e polo tanto hai que ter en conta non tratar por tratar, senón hai que sempre tratar para unha enfermedade determinada, e sobre todo a nivel preventivo, porque unha vez que entra a enfermedade é moi difícil sacarla de encima, o sea, sempre a nivel preventivo, e procurar atinar na enfermedade adecuada e indicar o tratamento hacia esa cousa concreta. Bueno, pois é un pouco, teñen que saber a enfermedade que teñen ou que se van a dar en esas circunstancias de temperatura e humedade. Se teñen mildio, teñen que dar para o mildio, non dar para outras cousas. Ou se non teñen, ahora mesmo non vai afectar ningún insecto, polo tanto, non dar insecticidas. Si que pode afectar algún ácaro, bueno, pois entonces ten que dar unha acaricida, ou ben hai outras fórmulas tipo azúfares que tamén son para o medio ambiente son moito menos dañinas e entón que tamén se poden utilizar. Pero si é certo que hai que ter un coñecemento un pouquiño das enfermedades e cando esas enfermedades, algunhas teñen unha época concreto e outras teñen unhas circunstancias climatolóxicas concretas. Entonces hai que dominar un pouco cales son eses incidentes que poden ocurrir para que a enfermedade salga e ser prevenido e actuar antes de que esa enfermedade poida incubar na propia planta. Esa cantidade, pois, máis ou menos os viticultores a estas alturas creo que o teñen bastante controlado. A cantidade do produto ven dado normalmente por hectárea e, polo tanto, eles, mediante o seu atomizador, regulando a presión, regulando as boquillas, pois teñen que botar ese produto por hectárea. Ese é un tema máis ben xa de experiencia, de saber os litros por hectárea que bota cada boquilla, as boquillas que ten a máquina, e, polo tanto, é unha regulación da propia máquina. O máis importante é iso, que cando empece o ciclo de tratamento, que intente facelo sempre a nivel preventivo, porque despois, unha vez que entre o mildio, é moi difícil, dado que as restriccións que estamos tendo de produtos que antes eran quizá máis eficaces, agora pois non son igual de efectivos como antes, e, polo tanto, hai que procurar ir por diante da enfermedade sempre. A Xunta de Galicia amosa o seu compromiso coa inscrición da variedade vitícola Folla Redonda como comercial. O conselleiro do Medio Rural visitou esta tarde a Estación Experimental de Viticultura e Enoloxía de Leiro en Ribadumia para explicar as particularidades deste proceso. E, por suposto, trasladar en Ribadumia unha sensibilidade clara que ten que ver coa Folla Redonda, que ten que ver co tinto de Barrantes, e que nós o que queremos é poñer a andar todo o procedimento necesario para podelo convertir nunha variedade comercial como paso previo á súa comercialización con todos os requerimentos legais. Eso é un pouco que lle vimos hoxe a explicar aos produtores, decirlle que por parte da Consellería Medio Rural da Xunta de Galicia hai un máximo interés en promover todo tipo de produccións, neste caso tradicionais como pode ser o tinto de Barrantes, e polo tanto abrir o proceso, que é un proceso pois que ten as súas consideracións, as súas complexidades, pero que evidentemente nós o que queremos é inicialo canto antes para que se poida inscribir como variedade comercial. A Folla Redonda é unha variedade de vid implantada sobre todo na comarca do Salnés a finais do século XIX e principios do XX. Ten especial peso en Barrantes, no concello de Ribadumia. Aquí dende os anos 60 ten a súa propia festa, a Festa do Viño Tinto do Salnés, coñecido como Tinto de Barrantes. Este ano é a 50 festa do viño tinto do Salnés, a exaltación das variedades autóctonas aquí en Barrantes. Son 50 anos de historia, son 50 anos de traballo en prol do turismo, da gastronomía, de un movimento económico que foi aquí en Ribadumia, e consolidar pois esta festa require precisamente desa inscripción da variedade. Se non somos capaces de registrar esta variedade, por poder comercializala, tanto produtores como adegueiros con absoluta normalidade, pois evidentemente son 50 anos que o pobo de Ribadumia pois de alguma maneira foi traballando e non se consiguen os obxectivos finais que son a comercialización deste produto. Dende o Concello levan traballando nos últimos 5 anos para conseguir que este rexistro sexa unha realidade, de aí que celebren o compromiso de Medio Rural. Estamos moi contentos, moi ledos,
porque é un paso definitivo, digamos, para ese estudio que tantos anos viñamos requerindo dende aquí de Ribadumia e que hoxe é unha realidade. Pola súa banda, a Consellería explica que para proceder á súa autorización para a produción de viño comercial é preciso demostrar que é un híbrido no que participe unha vitis vinífera, rexistrala no Rexistro de Variedades Comerciais de Vide de España e demostrar o seu potencial. Tamén se avaliará a súa antigüidade, interese e adaptación local. Ten un procedimento técnico no que hai que acreditar que ten unha procedencia de vitis vinífera, vamos, cuestións técnicas, pero que nos estamos convencidos de que o podemos sacar adiante e logo iríamos a un recoñecemento do propio tinto de Barrantes, pero xa amparados legalmente pola posibilidade da súa comercialización. A los franceses les encanta con... Poularde de Bresse rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Dende hai anos, a denominación de orixe Rías Baixas colabora co Basque Culinary Center do País Vasco para aumentar a promoción dos seus viños e axudar a mellorar a formación dos estudantes do centro. Grazas a esta colaboración, cada ano, alumnos de diferentes cursos da escola visitan as adegas da DO. Nesta ocasión son 20 estudantes de terceiro os que se achegaron a coñecer a nosa viticultura, con visitas a adegas como Pazo Ballón. Entón, aquí poden coñecer dende a parte do viñedo como estamos traballando hoxe en día nel, cales son as singularidades que temos no noso viñedo aquí en Pazo Ballón e tamén o traballo que se fai dentro de bodega, non? É unha adega que aposta polo estudio da variedade, pola elaboración de albariños de un carácter un pouco máis singular. Entón, rematan con esta degustación dos viños da propiedade que creo que lles dá un abanico, non? É un exemplo bastante amplo do que se pode facer con esta variedade de uva aquí en Rías Baixas, en particular en Pazo Ballón. A visita permite que os estudantes coñezan a historia das adegas, degusten os viños e gocen dunha xornada de enoturismo. Facemos que disfruten tamén dunha xornada de enoturismo, evidentemente veñen a aprender do que é a variedade de uva, pero tamén queremos que disfruten, non? Entón, van a poder coñecer toda esa parte máis vitivinícola cando visitan os viñedos, cando visitan a adega e, por suposto, degustando os nosos viños, pero, vai ir entremezclada tamén con esta parte máis histórica, arquitectónica e botánica que ten a propiedade e ao final do que se trata é de que disfruten dunha experiencia que sexa o máis enriquecedora posible para eles. Tanto para as adegas como para a DO, estas visitas son moi importantes para dar a coñecer os seus viños aos hostaleiros do futuro. É moi positivo, ao final, eles son alumnos da Basque Culinary Center, que é o primeiro centro de cociña daqui de España, e evidentemente para nós é un privilexio que veñan aquí, que queiran coñecer máis sobre o noso traballo, que tamén se leven unha idea, non, do que é o albariño, do que se pode chegar a facer con el, e serán os cociñeiros do día de mañá, así que para nós é todo un privilexio que queiran vir aquí a coñecernos. As xornadas complementanse con actividades paralelas para que os estudantes tamén coñezan e se enamoren das Rías Baixas. Os días 27 e 28 de marzo, a Asociación Hostalería de Galicia organizou a segunda edición do certame Revera Vinum, unha iniciativa para poñer en valor os viños, augardentes e licores tradicionais con selo galego. A través da Axencia Galega da Calidade Alimentaria e coa colaboración dos consellos reguladores, a Consellería do Medio Rural participou en 2 espazos. Un deles foi o túnel do viño, dende o que se pretendeu identificar o potencial vitivinícola galego e poñelo en valor ante os visitantes profesionais. Unha aposta por facelos conscientes da súa importancia e do seu alcance. Neste espazo tamén tiveron unha presenza destacada as marcas premiadas nas Catas de Galicia 2022. No túnel do viño participaron máis de 80 adegas das denominacións de orixe Rías Baixas, Ribeira Sacra, Ribeiro, Valdeorras e a indicación xeográfica protexida Val do Miño Ourense. Presentaron entre todas unhas 170 referencias, das que 19 corresponderon a marcas premiadas nas Catas de Galicia 2022. Mentres na sala bodega leváronse a cabo catas comentadas de viños e augardentes e licores tradicionais de Galicia, armonizadas con outros produtos con indicativo de calidade, orientadas a profesionais do sector como comerciais, distribuidores e prescritores.
son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Los mexicanos lo toman con... Tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí.